A semana pasada foi extremadamente tensa no Morrazo. A razón, a suba da taxa do lixo que queren aprobar os 3 concellos da Mancomunidade, co concello de Cangas á fronte. O pasado luns, máis dun milleiro de persoas concentráronse fronte ao consistorio cangués contra o que xa se coñece como o lixazo. Os manifestantes asediaron o edificio e os alcaldes da Mancomunidade tiveron que saír escoltados. De feito, un home está investigado por guindar unha pedra contra o coche da alcaldesa de Cangas. A tensión ven dada polo forte aumento que se quere implementar. A suba depende do negocio, pero hai bares que poderían ver como a súa taxa trimestral se multiplica case por 12, ata os 1.200 euros. E que, aínda que tamén se incrementa a taxa para os fogares, o pequeno comercio é o máis afectado pola medida. Despois das fortes protestas, a Mancomunidade trata de reconducir a situación. Esta mañá está previsto que a alcaldesa de Cangas reciba uns hostaleiros que están en pé de guerra. Veremos como remata esa reunión. A verdade é que os concellos galegos están tendo pois un marrón, imos a dicilo así, que a aplicación desta taxa, non, Bernardo? Sí, vemos o impacto en función do municipio de Galicia no que vivamos e comezamos polas 7 cidades galegas. Vigo xa aplicou subas de entre o 31 o 47% en vivendas habituais. A Coruña aplicará estas subas progresivas ata 2029, chegando ata os 200 euros anuais por fogar. En Santiago, na capital, seguen sen aplicarse. En Pontevedra, na cidade do Lérez, tras 11 anos con taxas congeladas, o novo contrato multiplica os custos e prevese unha subida. Lugo, pola súa banda, non revisa o recibo dende 2012 e este ano tampouco está previsto ese aumento. Ourense sí que prevé duplicalo e en Ferrol aínda se está estudando esa actualización. Doutra banda, en municipios turísticos, como por exemplo Sanxenxo, subiu o recibo 3 euros ao mes, ata 123 no ámbito urbano e 79 euros no ámbito rural. O Consorcio das Mariñas, por poñer outro exemplo, concellos da Begondo, Bergondo, Betanzos, Cambre, Carral, Culleredo, Oleiros ou Sada, aprobou unha suba do 35% en 2004, hai 21 anos. En a Costa da Morte, concellos como Carballo, Cee, Coristanco, Camariñas ou mesmo Muros tamén subiron xa as taxas. En cambio, en Dumbría ou o concello é quen asume ese custo. En Alaracha, Laxe ou Zas non se prevén cambios polo momento. En Melide, o recibo, ollo, subiu un 44%, serán uns 30 euros máis de media. A Lalín aumentou un 20%, mentres que a Estrada deixará esa actualización pro ano que ven, para 2026. Monforte, xa rematamos con un par de exemplos máis, xa aplica esa suba de forma gradual, mentres que Verín aprobou un aumento, ollo, do 62%. Detrás de todo isto está o aumento do canon de Sogama, que é a empresa pública que trata os residuos de 295 dos 313 concellos que temos en Galicia. Este canon pasou de 66 a 108 euros por tonelada, aínda que os concellos poden rebaixalo a metade mellorando a reciclaxe. Grazas, Bernardo. Pois así como está a situación, unha taxa que teremos que pagar todos. Aí en Cangas, Belén, falaches cun hostaleiro que estará nesa reunión. O que quere non Belén equilibrar as táboas. Que esperan desta reunión? Belén, contanos. Que tal, compañeiros? Bo día, pois efectivamente acaban de chegar aquí os hostaleiros ao Concello de Cangas para esa reunión. Teño aquí ao meu lado a Gustavo Soliño, que é un dos hostaleiros. Gustavo, que é o obxectivo da reunión de hoxe? Que é o que buscades? Bueno, o obxectivo principal é destensionar un pouco a situación que se viveu e abrir un canle de diálogo que para nós é o máis importante desde que pasou, bueno, desde que hubo a aprobación da taxa e hubo os feitos que ocorreron aquí o lunes pasado e tal, pois nos parece importante que haya esta reunión con nós hoxe para un pouco destensionar e buscar cauces de diálogo e que poidamos escoitar e eles tamén poidan escoitar un pouco, bueno, eles neste caso a alcaldesa de Cangas pode escoitar un pouco a nosa posición. Que non vamos a conseguir nada hoxe probablemente porque a reunión importante a da Mancomunidade o mércores con todos os sectores e tal, pero é unha maneira de abrir un pequeno cauce e mirar como son as posturas. Claro, porque estamos falando dese taxazo, no, que xa o nomeastes así, en algúns sectores, por exemplo, en algúns hotéis pasan de ter que pagar 600 euros, por exemplo, cada 3 meses a casi 3.000, que son unha taxa que vos chamade xa abusiva, non?
Bueno, no caso dos hoteles non o teño claro todo porque, bueno, eu represento máis ben a Asociación de Restaurantes, pero sí que che podo contar no caso dos restaurantes que pasamos de 300 e pico euros a 1000 e pouco ou tal, e despois algún incluso pode chegar aos 2000, dependendo dos metros cadrados e tal. Entonces sí que, pois, por lo menos entre un 300, un 400 por 100, sí que hai aí unha suba moi importante. Moi ben, pois moitísimas gracias, Gustavo, esperemos que vaya todo moi ben e xa vedes, compañeiros, estaremos aquí moi atentos a esa reunión entre o Concello de Cangas e os hosteleiros. Bueno, de momento, grazas Belén, está ben o talante, non? Falando entendes a xente, sempre se di, polo menos, hoxe, pois parece que vai haber diálogo, a ver que pasa, non? Bueno, parece sí que rebaixaron un pouco os ánimos, o que pase que eu penso que neste tema as cousas estánse facendo dun xeito desordeado. Quizáis esta reunión cos hostaleiros, a reunión do próximo mércores coa Mancomunidade, se tiñan que ter feito antes da aprobación desa ordenanza, porque o diálogo sempre por diante, injustificadas completamente as imaxes que vimos outro día da alcaldesa tendo que salir escoltada porque intentaban apedreala. Deixando eso o marxe, Rocío, eu penso que este é un caso no que hai que buscar o equilibrio e a mesura, que soe ser unha boa solución para a maioría destes conflictos. A tasa ten que subir sí ou sí, porque Sogama duplicou por 2 os costes, porque fai 20 anos que non se tocan esas tasas, e claro, agora dinos, de 300 a 1000 euros parece moito, claro, porque fai 20 anos que non se tocan, pero que pasa? Que eso podemos gradualo, podemos trocealo en distintos pagos ao cabo do ano, que é unha das medidas que se están implementando. Podemos buscar o xeito de que impacte dun xeito menor nos hostaleiros, sobre todo, que é onde está o foco do problema, non máis que nos fogares. Agora, a pedradas está claro que non solucionamos nada e que o único que fai é polarizar máis as posicións dun e outro. Sí, porque ademais acabamos de ver, non, Javier, non acaba de explicar Bernardo, como hai xeitos, non? Están facendo os distintos concellos de aplicar esta medida, que sí hai que aplicala, pero como di Patricia, pódese facer gradualmente, pódese facer pactando previamente, non, cos actores implicados. Sí, a ver, efectivamente, o problema aquí está na orixe, na propia orixe, hai unha lei estatal que é do ano 2022, estamos no ano 2025, eu a sensación que teño é que non se ten feito nada neste tempo, é dicir, a lei o que establece é que é necesario implementar unha taxa que non sexa deficitaria e que cubra o custo real do servizo. Obviamente, se isto é así, esas taxas teñen que subir. Outra cousa é canto e como suben, porque efectivamente en Cangas, como víamos, están a subir ata 1000 por 1000 nalgún casos, pero tamén están a subir en toda Galicia. O problema, como decía Patricia, tamén esa falta de diálogo social. Nestes 3 anos ninguén ten explicado nada, algo que sería absolutamente necesario para poder explicar un novo modelo. Isto é moi interesante, Sosantón, isto que apunta Javier, porque efectivamente pregúntome se faltou aquí pedagogía a hora de explicar aos cidadáns esta lei máis alá de que nos vai a subir a todos os recibos. O digo porque eu xa estou lendo comentarios nas redes sociais de eu non vou reciclar nunca máis, eu tal, o sea, é dicir, a xente está se explicando isto para que é, por que se está facendo, etc. Eu penso que a clase política fai moi pouca pedagogía e decío antes que, a ver, que isto faise primeiro, é dicir, primeiro falase cos sectores, explícase as cousas e depois tomas a decisión. Pero bueno, facendo pedagogía é importante unha cousa, é dicir, unha taxa non é un imposto, unha taxa é unha taxa. Non é un imposto, hai xente que confunde as tasas e os impostos, e non é o mesmo. Unha tasa, e o que dice a lei, o que dice a Directiva Europea, é que a recollida, neste caso, a tasa ten que cubrir o coste real do servicio. Ben, despois aí hai moitísimos factores da autonomía propia que ten o Concello para aplicalo ao valor catastral, que a veces non están axeitados. Claro, o que non se lle pode decir a xente é que de un día para outro vouche subir o non sei cuánto por 1000. Eso non se pode facer, porque senón a xente non o entende, e é normal que non o entenda. E unha vez, volvendo o de antes, como decía Patricia, non, de que rexeitamos as formas en que se fixeron ese día e as agresións que hubo. Pero é importante que os políticos fagan pedagogía.
Por certo, parecía interesante tamén o que apuntaba Javier, que é unha das críticas dos hostaleiros do equilibrio, decir, eles din, por exemplo, cal é o baremo desta subida de tasas? Por exemplo, por que a vivenda turística produce ou xera menos residuos que os hotéis, e por iso as tasas, nese caso, suben menos. Ou a estacionalidade, é dicir, durante o mes de decembro que non temos case ocupación, imos a seguir pagando a mesma tasa que en agosto. Entendo que de todo isto se falará hoxe, claro. De todos xeitos, é dicir, vivimos nun país que ten moitísimas administracións entre o ciudadano e o goberno central, por decir do goberno central, e non en Europa a máis alonxada. E cando falamos de que aquí faltou pedagogía, eu pregúntome onde está, por exemplo, a FEGAM, que é un elemento coordinador dos municipios. Están deixando que cada municipio, por decirlo así, faga o que queira dentro da marxe que ofrece isto. Bueno, se falamos de pedagogía, eu creo que empeza por aí. Iso pode provocar bastante incomprensión. Por coordinar os propios concellos que poden ver que veciños de un concello limítrofe teñen uns criterios de suba absolutamente distintos. Por lo tanto, claro que faltou pedagogía. A marxe da violencia, a protesta é lexítima. É dicir, protestar é lexítimo, ser violento nunha protesta non, pero a protesta claro que é lexítima. O Concello terá, de feito, eu creo que esta reunión de hoxe se provoca exactamente pola protesta. Na protesta houve xente que estaba ali tranquilamente e houve xente violenta que, por certo, está identificada e supoño que lle caerá o que lle teña que caer co peso da lei. Pois estaremos moi pendentes.